A violencia de xénero ocorre tamén incluso máis alá das relacións de parella. Entendamos que a violencia de xénero é unha construcción normativa que está dentro dunha legislación e que en España se orienta especificamente a violencia que sufren as mulleres a mans das súas parellas ou exparellas, independientemente de que exista ou non unha relación de convivencia, pero hai outras moitas formas de violencia contra as mulleres que nos afectan no noso día a día e que moitas veces pasan desapercibidas. Por qué? Pois, bueno, porque estamos acostumbrados, non? Forma parte da normalidade, é algo que vemos de maneira cotiá, pois señalaban tía na súa presentación, non? Pois que alguén veña nunha festa e che toque sin o teu consentimento, que che digan un comentario pola calle, non? Que che manden calar, por exemplo, que non te deixen explicarte, pois, bueno, son pequenas cousas que vamos vendo ao longo da nosa vida e que vamos asimilando como normales hasta que algún día, pois, se pasan un pouco de voltas, entón temos que meter o freno.